Temos que falar de fútbol, de deportes, pero sobre todo de fútbol de élite. Agora sí, porque na primeira división está o Real Madrid, pero tamén está, por fin, o Deportivo da Coruña, así que todos os luns, na tempada que ven xa esta, podemos falar de fútbol de máxima categoría, falando pois do Real Madrid e do Deportivo da Coruña, con dous convidados de primeira categoría, Fernando Blanco e Fernando San Pedro. Que tal, meus días? Como estades? Días. Hola, bos días. Bueno, Fernando Blanco, que estamos falando ahora con él, cando chamábamos, que últimamente tes que estar a todo con esa comisión de deportes que hai na Coruña, e onte tivestes que sufrir aí co Leima, non? Pois a verdade é que sí, non podemos estar máis contentos aquí na Coruña e comarca, porque que ascenda o Dépor e que onte ascenda o Leima, xa me decía ali un amigo que tuvera cuidado, que hai unhas pastillas para os maiores de 60 para poñer debaixo da lengua, porque a verdade que tanta emoción tan seguida é moito. O de onte foi tremendo, porque a pesar de que, bueno, non son gran seguidor do baloncesto, que sempre fun de fútbol, pero sí que acudín toda a temporada, pero para ver o Leima, pero sí que é verdade que perder de 15 faltando 3 minutos, hai cousas que a veces ti crees que non pode ser posible. Para min, que se confiaron moito os do Estudiantes e o deron por feito que estaban na ACB, e como cambiou o conto, que depois na prórroga, unha vez acabada a prórroga, o Leima lle entraba todo, e sin embargo depois a diferencia pois tampouco foi moita, que foi 197, pero a verdade que máis emoción imposible. Como ti dis, pois bueno, ahora xa entre os grandes o Dépor e o Leima, e falta rematar ahora co Liceo que quede campeón da Liga, ainda que non ascenda, pero polo menos é un triunfo importante se é capaz de gañar aquí, me parece que o próximo fin de semana. Sí, creo que a partir da fin de semana do 12 empeza, non sei, será, supoño que a mellor de 5. Ten que ir o Barça ao quinto partido, por sí, eso mañá, sí. Que claro. E o xogan a casa porque onte gañou o Igualada, o Paxé que a ti entre eso e a prensa non te dá a xenda. No, a verdade é que me ten moi entretido, sempre teño algo, porque, bueno, o sábado estuve tamén vendo o Marineda de hockey femenino, que xogou no Palacio de Deportes, e tamén ascendeu o Maristas de baloncesto. A verdade é que de deporte vamos surtidos. Ascendeu o Fabril. Eu tamén o tuve que seguir, claro. Tamén, o sea, quero decir que donde pasar o tempo non me falta, Ese Consello Municipal de Deportes te quita a vida, te quita a vida. Sí, porque che ten aí todos os fines de semana, se non é un deporte é outro, sempre por aí polas canchas. Pregunto, a verdade que o agradece moito, dime. Oye, ti recordas, Fernando, algún outro ano con tantos éxitos así do deporte de élite coruñés? No, o sea, lendo a prensa ahora, que mo comentaban onte na pista ali do Coliseo, parece ser que xa se deu en outra ocasión, pero eu non o recordo. Un directivo do Consello do Deportivo me dice que ascenderan xa o Leima, ou sea, o baloncesto e o Deportivo os mesmos anos, pero creo que fai 60 ou algo así, 60 non? anos, sí, 60 anos creo que era cando. Pero bueno, ahora é un logro tamén ter 3 equipos na CB galegos, como é o Breogán, o Obradoiro e o Leima, a verdad que lle vai a dar a categoría. E ollo, porque o AR, que estivo aquí en Culleredo hai uns anos, que agora está o AR de balonmán, está aí, non sei se está na de plata ou está na de bronce, pero está aí subindo cada vez máis escalóns. Está na plata. Está na plata, non? Me parece, sí. Pero fixo un bo papel, o que pasa que ao final, cando creeron que se iban a meter no play-off, se ve o equipo un pouco abaixo. A veces o fijar unhas metas, e como ascendera, pois estar aí en esa categoría, en plata, e xa no primer ano meterse arriba, lles parecía mellor moito. Pero parece que este ano, esta próxima temporada, van a ir a por elo, están facendo uns fichajes de categoría que o San Francisco Javier se lles vai quedar pequeno. Vai quedar pequeno, claro. Van ter que ir
a outro, buscar outra casa. outro lugar. Claro, porque sí. xogan no pabellón do Detrás do Corte colegio, Inglés, sí, que está ali. Sí, xogan no San Francisco Javier, ten grada solo dun lado. Sí, xa sei, eu E coñezo. además ves o partido dende fora, ti vas pola calle e ves o Sí, partido. Tamén. tranquilamente. Sí. Sí. Entonces, pues bueno, eso se lles está quedando, pero bueno, están traballando moi ben, e queren tamén lograr o ascenso, o sea que están traballando para eso. E me, A ver se hai sorte. me pregunto, siguen activos, siguen funcionando, ahora que me acordo, porque claro, eu vivindo en Peruleiro, que eu criei en Peruleiro, siguen funcionando as pistas estas de que están antes do Estadio Arriazor, na zona de preferencia, Son, sabe, cales che digo, as dúas que hai... Son as dúas polideportivas. De feito, eu falando co presidente do AR, con Carlos Recho, o día da cea do deporte, falaban de que, claro, para trasladarse de San Francisco Javier ao Palacio de Deportes é moi grande, para encher eso lle costa moito porque lle costa o Liceo e o balonmán non ten todavía ese tirón, pero falan de ir a xogar a unha desas polideportivas que ti dices, Fernando. Sí, Que aí empezara xogando o Liceo hai moitos anos. Sí, por eso digo. Sí. Eu teño visto algunha presentación cando xa eran campeóns de Liga de Europa, cando se presentou a roupa de capa, hai moitísimos anos, a presentación a fixeron un partido amigable de inicio de tempada, e lembro aí en, digamos, homenaxe aos primeiros anos os que debutaran en esas pistas. Eu me estou acordando, falando de tantos éxitos, me estou acordando de que é unha pena que a día de hoxe, pois, cando o Charleston de fútbol sala, non? Sí. Tamén acadou bastantes éxitos, pero claro, logo acabou desaparecendo. Mira, podíamos ter aí tamén en fútbol sala un bo referente, pero creo que lle comprou a plaza o Inter Movistar, algo así foi, non me lembro exactamente. Claro, cando falta o sponsor, a veces o problema é, como sempre, o tema económico. Entonces, aí tiñan a Miguel Gosquera, que era o dono do Charleston, pero ao fallecer, pois o equipo se veu abaixo. Pero ahora, por exemplo, o AR ten bastante bon sponsor, está aí co Ática, está con varios empresarios, e a ver si son capaces de dar o salto, porque está claro que a ciudad tamén o requiere, igual que ten por poñer empresas puntales como son Zara ou Estrella Galicia, pois, olha, ter o equipo na primeira división, o ter ahora o tema de ACB tamén co Leima, e que eu quedei impresionado ayer de a xente que trouxo estudiantes ao Coliseo, o sea, eso lle dá unha vida á ciudad tremenda, de a xente que arrastrou e que estuvo aquí todo o fin de semana, o sea, Sí, por eso. Sí, eu podo decir de primeira man que as plazas hoteleiras estaban prácticamente cheos todos os hospedaxes e hoteles da Coruña. O sei por, bueno, todas as semanas estou tamén lles busco lles fago rooming, lles busco hoteles a bandas que veñen a tocar aquí. E para este venres en concreto me costou Deus e axuda, encontrar a bo precio unhas habitacións. Sí, por eso está a cousa. Pero aparte do tema do deporte, como ti ben dis, que hai cada fin de semana conciertos no Coliseo, en outras salas, están sempre a tope. Onte me decían a mí que me extrañou moito, que non sei se actúa para o mes que ven a Orella de Van Gogh e a Maia Montero. Creo que en setembro. Dice que están agotadas as entradas. Para un día, sí. A ver se desafina ou non. Creo que van ser 2 días. E para un deles xa están esgotadas. Está xente esperando que desafine a pobre Maia Montero. Eu estou convencido que moita xente vai polo morbo, Pero bueno. Pois, imagínate se non desafina. Que non desafina. Entonces, igual quedan decepcionados. No, que non desafina nada. E se desafina un aplauso como fixeron hai pouquiño, creo que merece. Claro que sí. Quero dicirche que hai xente para todo, non fe falta chegar ao verán, porque a veces coincide que hai no Coliseo, hai no Palacio da Ópera, sí, perfectamente. Está todo a tope. Fernando, e agora que falas de eso de ir de aquí para lá, que últimamente tes a xenda, quen ten a xenda máis apretada, ti ou Florentino Pérez? Home, ahora teño eu, porque Florentino, sabes que non se move, non ten que ir a ningunha sede peñista e arrasa igual. Lle veñen todas as peñas a él, non? E dan as papeletas todas por correo. A ver, porque gañou as eleccións aquí, algunha persoa de por aquí decía que iba a arrasar 60-40, Bueno,
hai que dar un pouco de vidilla, home. Mira, volvo a repetir o mismo, amigo señor Riquelme, con todos os respetos, pareceme de momento, unha que non ten unha gran facilidade de palabra, como demostrou nas entrevistas que concedeu a semana pasada. Xa me parece un pouco patochada ir al hormiguero, este tipo de programas, a Jordi Wild, podcast de Jordi Wild. A ver, para o presentador de turno, pois estupendo, non? Porque non pode estar máis de plena actualidade. Sería peor que fora a revuelta. Pois non sei que che diga, porque lle tiña certa simpatía a David Broncano fai uns anos, pero que cada día que pasa se me fai máis pesado. Sí, pero moi pesado, e me estou dando conta de que o seu talento é nulo. Nulo porque ten 3 chascarrillos, abusa deles hasta a saciedade, pues imagínate se e encima se rodea de colaboradores máis tontos que el. Bueno, vamos a deixar ahora David Broncano e non incluímos no club noso habitual. No, vamos a deixar ahora Broncano, que tal benvido ao club, pero vamos a... pero imagínate que tamén fora revuelta. Chamo aí e dille que teño un careo cara a cara con el cando queira. No, que lle vai a dar o bombo. Bueno. Que lle dá el. Bueno, eso, ao que iba, Florentino gañou as eleccións, non sei se haberá impugnación. A ver, Blanco, que ti estás moi posto, vai haber impugnación desas papeletas, esas 1000 papeletas que din que... Tampouco arregla nada con 1000 papeletas, Era 1000, non? Non lle valen para nada a Riquelme, claro. Aí o que pasa que votou moito nostálgico a tirar de Vicente del Bosque, Fernando Hierro, Raúl, porque, bueno, socios xoven o Madrid non ten, porque é pechado o comité de admisión e non hai socios novos. Entonces, bueno, eso ten moito tirón, o que pasa que el xa comentaba en todos estes tertulianos que foi como di Fernando, do tema do hormiguero e todas esas cadenas que foi, pois sempre dixo que un pouco preparando para o futuro, e que non pasen outros 20 anos sin eleccións. Entonces, eu creo que se está preparando lógicamente por motivo de edade. Florentino terá que deixar para algún día 4 anos, está claro. E poder entrar el que é moi xoven todavía, pero claro, experiencia. Un home de 37 anos, niño de papá, que podrido de cartos, que a ver, eu entendo que teña que ter algún tipo de entretenimento, pero dubido moito de que a día de hoxe, e incluso dentro de 5 ou 10 anos, sexa un bo presidente para o Real Madrid, si sale elegido finalmente, pero no, si é bo ou malo, eso xa depois se terá que dicir o tempo. O que non é fácil é como puxeron as condicións para poder presentarte. Un aval dese nivel non o consigue calquera. No. Entón eran 187 millóns, unha cousa así, sí. Penso que o maior problema o teñen aí, A mí me faltan un par deles, para chegar, pero... Sí. Non me digas que se os tiveras os gastarías en eso. Ben sabe Dios que non. Pensaba o mismo. Bueno, que vos parece, Blanco, San Pedro Blanco, que vos parece? Isto, evidentemente, pon un punto de estabilidade que facía falta, pecha o capítulo de faladurías, de que se Florentino tiña que deixalo. Queda claro que o presidente o argallou para continuar, para, digamos, co respaldo dos socios continuar, dar un carpetazo a unhas 2 tempadas as últimas malas para ver se renova agora o tema, non? Eu teño unha teoría sobre por que Florentino quiso convocar estas eleccións. É unha teoría propia, personal e intransferible, pero aí queda, lanzo ao aire. Unha polo que diste de 2 anos sin éxitos, vale. E outra, pois para que precisamente con estas eleccións facer olvidar un pouco durante 3 semanas, un mes, dende que as convocou, a falta de éxitos, e de paso... É desviar a atención. Claro, sí. E de paso tantear un pouco... como reaccionarían os socios, que son os que pagan, ao fin e ao cabo, e logo, pois, patrocinadores, sponsors, demais inversores que pode ter o Real Madrid, non? Porque parece ser que o quere convertir en sociedade anónima, Florentino, cousa coa que non están de acordo. Eu non son ningún experto, ni moitísimo menos en economía, nin en bolsa, nin en cousas destas. Pero sei que hai 3 equipos na primeira división española que non son sociedades anónimas. Entre os o Madrid. Que son o Real Madrid, o Barcelona e o Atleti de Bilbao. O sea, curiosamente, os 3 que
nunca descenderon a segunda división. Non sei explicar por qué, igual vos sabedes decilo, pero me dá a impresión de que un pouco Florentino convocou estas eleccións para tantear o terreo e a ver se pode convertilo en sociedade anónima deportiva, que se o quere facer, me imagino que será 50-50 para beneficio do equipo e para ele e para a súa empresa. Non sei, igual é unha teoría moi miña, así que lanzo ao aire. Non podo explicala en termos económicos porque os descoñezo. Non sei se vos podedes aportar algo máis. Blanco, ti que levas máis tempo en este mundillo, ti que pensas? Por aí van os tiros? Penso que o que está mirando Florentino ahora mismo, a pesar de que non o necesita, pero ve pronto a porta de saída, máis que nada pola edade, non porque queira deixalo, pero entón é unha forma de recuperar cartos e patrimonio, porque ese club vale moito, e se se vai tal como está, el deixa o cargo, pero non leva nada. Ahora se fala de que venda o club, entón, pues, lógicamente, el vai a ser un dos maiores beneficiarios. Entón, é a forma de que recupere algo de cartos. Seguro que unha entidade como Madrid vai a ter moitos compradores, porque ten ahora equipos pequenos e medianos, están comprando moito, inversores estranxeiros, pero temos visto ahora mismo co Sevilla, que tamén o queren comprar. Entonces, penso que Escote, por favor. Sí, Escote, estate alerta. Vai a ir un pouco por aí. Se ele ahora colle mañán ou dentro de 2 anos e dice, bueno, señores, ganan unha Champions e ahora me vou, pois se vai, pois igual que entrou. Ti que ten outra personalidade, no sentido de amistades, porque xa decían sempre, fai anos, sempre recordo que un presidente do Madrid mandaba máis que un ministro, pero eu penso que ahora o que quere é recuperar algo de patrimonio e marcharse pois cunha cantidad de millóns importantes. Pero sinceramente, xa con 80 anos que ten Florentino, vos creedes que sigue tendo esa avaricia, ese afán por xuntar cartos? Yo creo que esos empresarios perderlos, o mellor, ya no es para él, sino para su familia, que igual no tienen que trabajar ni sus nietos, pero está ahí su hija bisnetos, bueno, detrás y bueno, y dirá, oye, ¿por qué voy a marchar mejor y regalar todo esto? Pues se va y el club a lo mejor él ahora prefiere que sea de varios y que no que quede en manos de uno solo. Cal sería a diferencia, ou cal é a diferencia entre ser un club, bueno, como é agora o Madrid, é unha sociedade anónima deportiva? Cales son os pros e os contras? Eu penso que pola experiencia que vivín eu no tema do deportivo, pois non hai nin pros nin contras, no sentido de que o Depor foi desde o tempo del Lendoiro unha sociedade anónima, no sentido de que era dos socios, obrigaron a cada socio a comprar un mínimo de 2 accións. Hubo xente que en lugar de 2 pois tiña 20, 400, 4.000, pero que chegou o Escoté, empezou a facerse dono do club e a comprar as accións que... As miñas non as comprou. Por eso... Non, pero as desvalorizou. Entonces, as accións que teñas ti valen ahora 7 euros. Nada, non valen, claro. Eu teño 2, vou ir a pedir os meus 14 euros. Eu teño 4, xa te doblo. Cal é a diferencia de cando era sociedade anónima a ahora que é dun solo dono? Pois, home, a verdade é que ahora mismo funciona quizá mellor pola experiencia de que... Claro, Fernando, que puderon entrar xente, accionistas, que neste caso a banca, puderon, mediante este sistema de entrar e de comprar e vender, puderon sanear o clube. Ao mellor, do outro xeito non se podía. Pero a banca non, digamos que non embargou o clube, porque non podía hacer frente aos pagos, absorbeu e condonou a deuda. Absorbeu a banca, non me pagas... Pero ao mellor, se non fora a sociedade anónima deportiva, ao mellor non teria podido facelo. Non pagas a hipoteca da tua casa e chega ao banco e dice, bueno, pues xa que non me pagas me quedo coa tua casa. Pero sin ser sociedade anónima ao mellor, ese sistema non o favorecía. Non o podía facer xurídicamente, non sei. Entendo que é así, pero bueno, o caso é que é así, e hoxe gracias a que entrou a banca, o Deportivo está onde está, Está claro que Escoté foi ao rescate do Titanic. Se Escoté non chega ao Deportivo, pois por poñer un exemplo que sempre se decía que porque Inditex onde ten gente con moito diñeiro que non se
facía cargo un socio, digamos, con unha cantidad importante no Depor, que sempre, pois bueno, se deu máis polo tema da filla do tema dos cabalos, pero chegou o Escoté, se non chega a chegar, eu creo que hoxe o Depor estaría, pois, como Compostela, cambiando de nombre, que che embargan hasta os trofeos, non tes nada, o campo non é deles, é municipal, a verdad que o que fixo en pouco tempo é Bendita débeda con a banca. Bendita débeda. É para poñerlle un busto ali nas esclavas ao lado do Arsenio. Ao lado do Arsenio, efectivamente. Bueno, para pechar o tema do Madrid, porque se nos vai o tempo e hai que falar un poquinho do Depor, chega Mouriño, non vos parecen moitos cartos 15 millóns? Bueno, a lo grande. Eso para Madrid e Calderilla. Parecenme máis 45 por máis tanto horno. É moito para nós. Pero eso para Madrid non é nada. Pero pero non sei, ter negociado co Benfica, claro, o Benfica dirá, nanai, pagas os 15, pero pareceme moitísimo. O Benfica é un club vendedor, de feito é un dos clubes de Europa e do mundo que máis recauda ano tras ano pola venta de xogadores. Digamos que é un equipo formador, como é o Borussia Dortmund, non? O Olympique de Lyon, que cada ano pois venden as súas tres estrelas, que tres xogadores que sacan cada ano e os venden. Eso é funcionar ben, teñen garantía de calidade, sempre hai algún que sale rana, pero estou acordando de Renato Sánchez, mira que era bon, pero... É bo. De hecho, sigue tendo calidade, está pero bueno. Convocado con Portugal. Sí, pero bueno, en fin. O sea que por o Benfica non creo que haxa problema ningún. Home, claro que non vai haber problema, van cobrar os 15 kilos. Sí. O tema, bueno, parece ser que xa están firmados con AT Denzel Dumfries, que a ver se nos fai olvidar a ese bluff chamado Trent. O ano pasado fichamos a Alexander Arnold, pero nos mandaron a un tal Trent que ten un pé sí, para sacar ten un pé un pouco torto, sí. No, para sacar as faltas sí, ten a ver, non, moi bo. Un xogador que só me vale para sacar foras de banda, corners e faltas, non. Mira Agulló no Depor. Estou eternamente agradecido por aquel corner contra o Barça. Coas faltas que sacaba. Sí, Agulló, sí, Xaime Agulló, sí. Se cumpriron 40 anos daquel gol, daquela falta que meteu dos veces que lle anularan, non me acordo contra quen era, contra un equipo Creo que era o Recre de Huelva. O Recre, verdad? Sí. O decano do fútbol español. Onte me deu un disgusto cando lín a noticia, porque lembrome perfectamente daquel partido e non pensaba que fora 40 anos. Bueno, baixón me deu. Falamos, ben Mouriño, ben posiblemente con AT Dumfries. E quen vai ser ese xogador de 150 millóns que se desvelará mañán? 150 millóns? Sí, a ver, é que só pode ser... Jeremai, será. Só pode ser Vitiña ou Olís, pero Olís dixo que non era... Bueno, dixo o Bayer que non. Era para xogar o despiste. Claro. E que non xogaba na Premier. O sea que Joao Neves me parece moito para... Jeremai, home. Non dicen que ten 150 millóns? Sí, o Deportivo inteiro. A duda que teño é se parece que pide a Arbeloa de segundo. Vai a quedar aí ou non? No, creo que non, Eu creo, a Arbeloa eu creo que si Mouriño lle pide, vai. Sí, pero Mouriño parece que ven co seu team habitual, xa, co súa criú. Pero quen o pide, Blanco? Mouriño. Pero eso axudaría ao Madrid ou perjudicaría o tema do vestuario? Eu creo que sumaría, home. Sí. Dice, al Vinicius non lo metas, Mou, al Vinicius non lo metas. Exacto. No, si Arbeloa con Vinicius se lleva bien, con quen non se lleva ben con Mbappé. A Mbappé non lo metas, será que vino de fiesta, non. Bueno, e no Deportivo, como vedes, o tema se renovou a Parreño, se foron xogadores como Mulatieri, como Escudero, que a mí me parece que tiña que marcharse, con todo o cariño, digo, pero bueno, non estaba rendindo. Cristian Herrera, que facía moi bo vestuario, pero non estaba para xogar. Se marcharon, xa non me acordo. Grajera e me falta un. Stoico. Sí, Stoico. Vos parece ben se tiña que marchar algún máis? Sí, yo creo que sí que tiene con cariño, digo, no, pero me refiero que igual no de baja, pero sí que a lo mejor cedidos, si quieren hacer un equipo potente para no descender. Hablan de el puesto para mantenerse del 8 al 16, para estar ahí en zona media por lo menos el primer año,
yo creo que tienen que reforzar. E tienen que reforzar eses postos dos dorsais 8-16, precisamente, no medio campo. Sí, bueno, Soriano dixo de... Eu escoitei, dixo de 6-8 refuerzos, ahora se fala de 8-10. Si, eu escoitara entre 9 e 10, si, escoitara. Sí, era o día de o partidazo que estaba eu ali no Teatro Colón, dixo de 6-8. Ahora se están subindo, porque claro, depende tamén das baixas. Se ti vas dando baixas, pois lógicamente tes que ir reforzando o equipo en esas líneas, porque o que está claro é que todos eses 14 ou 15 que estaban cedidos, penso que ningún vai quedar no equipo para a primeira. Parece ser que dixeron que non, que os cedidos non van xogar en primeira. Claro. A mí me dá pena por Chacón, porque me parece un jugador. O Ben teñen que ir para o Fabril ou para o Penafiel, pero ou outros equipos, pero quer dizer que no primer equipo, entonces claro, teñen que mínimo 10. Hai a dúbida con Buldini, Sí, que volve Buldini, a ver onde mandan ahora. Hai a dúbida onde mandan. Bueno, home, aí o Compostela, o Racing de Ferrol. Non, seguramente cerca. O Penafiel, non falo de opinión, falo de certa información. Outra cosa é que o queran no Penafiel, ou que decidan leválo ao Penafiel, porque está claro quen vai decidir. Penafiel está en segunda, non? Sí, está en segunda, pero o leva, por certo, José Manuel Aira, bello coñecido o Penafiel, sí, bello coñecido de Blanco. É o adestrador de... E ti crees que Aira quererá a Buldini? Ao mellor a Buldini lle dan a carta a restricción, non? Home, hai que ter conta que a segunda división portuguesa é menor nivel que a española. Debe ser como a segunda RFF aquí. Exacto, entonces, oye, que si está ben físicamente, pois quen che dice a ti que igual che mete 20 goles ali. O sea, si non xoga nesa categoría, xa me dirás onde vai xogar Buldini, porque veo aquí como un revulsivo que pasa que estuvo prácticamente lesionado moito tempo, pero en Granada pasou o mismo, Si non, pois teñe que facer igual que a cesión de Mourinho, ou pagarlle, se ten 2 anos máis de contrato, ou pagarlle ou ter que telo aí, non che queda outra. Bueno, a ver, entón, marchados Mulatieri, Stoico, Grajera, se marchou Cristian Herrera, non? E a mí me sigue faltando un, Bueno, Stoico, xa o dixen. Bueno, marchados esos 5 que se marcharon, se fala da cesión de Patiño, de rescindir a José Ángel. Yo Barcia o deixaba, me parece o mellor da defensa, pero bueno, que imos fichar ou quen vos gustaría fichar? Se fala dun porteiro, se di de garantías. Bueno, ahora estamos en primeira. Fai falta. Todos son fichases que van a ser moi caros. Se fala dun dianteiro e dun extremo, que a mí me chamou a atención, un extremo dereito, porque a idea de que Mella volva á esquerda, é dicir que non xoguen xuntos Jeremai e Mella. Entón, se que Jeremai queda, que entendemos que sí. A quen habería que fichar? Hai algunha fichase que vos faría ilusión? Blanco, que ti estás máis posto que a min? No, o que eu empezaba sempre, sí que é verdade que as casas empezan polos cimientos, pero eu empezaría en este caso polo tellado. De todas as tertulias que tuvemos en Radio Culleredo durante a tempada pasada, o primeiro que ficharía sería un dianteiro. Se ti non tes un dianteiro, entonces se iba a falar de Muriqui, que falamos outro día, que todavía non o ten feito co Ferenbaros, gastar aí o diñeiro, pero están falando ahora de que se non ascendo Málaga podía vir Chupete. Non é mal xogador. E a ti te parece eso, é dicir, coller, pescar en segunda ou ir a un contrastado? O que pasa que esos son moitos cartos de diferencia. Que ese é o problema. O sea, home, Chupete é un xogador con moita proyección, lle pode dar moito, pero sí que si traes un xogador contrastado, pero o tema está en que para traer un contrastado tens que traer a un como Lewandowski que este para retirarse, Morata. Que che cumpla unha temporada. Morata vai por Getafe. Gastar o diñeiro un ano, pero se queres facer un equipo de cara ao futuro non podes andar ahora collendo xente, porque para eso lle das a baixa Escudero, estás en dudas con Ximo, que están nos 37, 38 anos. Pero parece que Ximo queda, non? Sí, pero depois non podes ti traer un xogador de 40. Está xogando ahora que firmou Ian Mackay polo Intercity con 40 anos, pero... Pero polo Intercity. Por ser porteiro. Claro.
Se non podíamos traer, hai un japonés que creo que ten preto de 60, que leva moitos anos, non me acordo como se chama, non sei se é Honda non. Hai un japonés que leva toda a vida xogando, que ten 50 e pico, e que saliu varias veces en... Podemos traer a ese, creo que dianteiro. No, Jamie Vardy, eu insisto, a mí me faría ilusión Jamie Vardy. E a quen lle faría ilusión a Blanco? No, penso que... Edin Dzeko, unha cousa así. Para mí, tería que traer a Muriquio, o dianteiro do Osasuna, destes que están aí... Budimir. Pero Budimir tamén xa ten 34, 35. Ten que, claro, destes que están o mellor para marchar, que queren renovar 2 ou 3 anos e os clubs non llo renovan, polo tema de edad. E despois me gustaría traer a Darder do Mallorca. Si, tens que mirar aí en xogadores que... Ese pelotero, non? Que queren xogar en primeira e que os equipos han descendido. E bueno, buscar así. O que está claro é que o Deportivo, para chegar a de fichajes, se fala de un porteiro, ten que fichar 2 laterales e un central. Aí xa son 4. Mira que bo porteiro sería. O que pasa é que parece ser que o quero Valencia. Arón Escandel, o do Oviedo. Fixe un temporadón, pero creo que xa está o Valencia aí ao quite. Claro. Tens que fichar 3 quizá para sala de máquinas e 2 arriba, o extremo dereito que distí e un dianteiro. Sí, a ver en que queda a conta. Esta semana, sinaba Parreño, decía Soriano que o que quere primeiro arreglar o que temos e afianzar, é dicir, facer oficial e acabar xa co tema Songo. Parece que queren, aínda que non hai prisa, pero parece que queren renovar a Soriano, a Mario, digamos, aumentarle, lóxicamente, porque para min foi o mellor xogador da tempada, e bueno, pues habería a partir de aí afianzar un poquinho o equipo e traer novedades, non? A efectos oficiales, digamos, teñen todos os contratos do 30 de xuño. Sí que é verdad que se están colocando, teñen que ir mirando, porque si ti esperas hasta a última hora, a partir de, digamos, prácticamente de onte, o equipo ten un mes de vacacións, que é o que lle marca o calendario polos sindicatos e a AFE, o sea, o 6 de julio, o 6 de xulio teñen que presentarse en Abegondo. Sí. Entonces, O Deportivo ten algún xogador no Mundial? No, que eu sabe, non. Ten ex-xogadores, ten algún do Fabril... Non, lo digo, ten algún do Fabril. Hai un que xoga con Cabo Verde, pode ser? Non sei. Sabes quen digo? non sei. Si, Estopira non, hai outro. Hai un que xogou no Fabril e xoga nunha selección. Sí, Estopira, pero se xogou fai anos. Bueno, pero xogou. Sí. No, digo actualmente, si hai algún... da plantilla non. Actualmente ningún, vale. Si siguera Celso Borges como pretendía a directiva anterior, pues seguramente seguiría con Costa Rica. Pero Costa Rica non se clasificou para este Mundial. No, porque non estaba Celso Creo que non, Porque non estaba Celso Borges. Claro, nin Keylor Navas. Efectivamente. O Keylor Navas non quererá vir ao Depor. Aí, que bolo dera, No, pasache, digo, coxo, pero que tamén xa debe ter 40, pero... E que? Para o porteiro non importa. Mira Paco Bullo, todo o tipo que estivo por aí. Nada. Bueno, e agora que acabou a segunda división, a ver... Que hacemos? Non, digo que vos que bichedes máis partidos de segunda camín. Mellor MVP da segunda división, xogador revelación, veña. Mario Soriano. O MVP? Sí. E revelación... A revelación para min Arribas, o do Almería, que sin ser dianteiro é o máximo goleador da categoría. Pero esa revelación xa lle queda lonxe. Xa o ano pasado tamén meteu un porrón de goles, Sí, pois, mira ti, con toda a artillería que ten o Almería aí arriba, foi el. Sí, quizá o MVP máis xusto sería para Sergio Arribas, sí. Revelación, pois non sei. E despois, bueno, a pesar de que estuvo moito tempo lesionado e mermado e todavía non está ben, que penso que o xogador diferencial a segunda é Jeremai ahora mismo, ¿no? Sí, porque este ano quizás, pero non foi a súa tempada, coa lesión quizás, non? Pero, home, ao de máis categoría quizás. A mí me parecen determinante, non porque este ano non tivo non lle acompañou a saúde, pero se está ben para a tempada que ven, ou se opera ou recupera ben, pues penso que en primeira, aparte que a primeira que lle vai máis que a segunda, porque na primeira se corre máis, pero deixan máis xogar os equipos. Bueno, onte estuvo vendo o equipo de Las Palmas, pero non lle deu sorte, porque perdeu con Málaga ali, 0-1. Bueno, aí está o xogador revelación. Animando ali. Xogador revelación da segunda división. José,
Sí. Bueno, é unha revelación que metera 10 goles Sí. de xaneiro. Sí, porque aquí en Riazor fallou 2, que é raro que os É que fallase. meteu 10 e pudo haber metido 20, Pero non. Xa estás para xogar co equipo da AFE que xogaron outro día en Abegondo contra os veteranos do Dep. É quen xogou por aí? Que xogadores houve por aí? Merecía pena o Joder. partido. O partido, vamos, non o vi, xogaron en Abegondo ás 11, pero na selección da AFE xogaba Laure, que estuvo Anda, aquí no Depo. sí. Laureano Sanabria, sí, señor. Estuvo Pablo Coira, Michel Salgado, unha serie de xogadores que andan por aí polo mundo. O sea, pero de veteranos. De veteranos. O sea, Veteranos. No, están a maioría están xa de adestradores, Sí. Bueno, que bellas glorias, nunca mellor dito. Bueno, pues a semana que ven falamos, porque ademais a semana que ven estamos xa en pleno mundial, non? Sí, Arranca esta semana, que arranca o Benres, non? O E sábado. hoxe vos vades a quedar para ver a España contra Perú ás 4 da mañá. Non. Non, meu rei, non. Para vela contra Perú ás 4 da madrugada, se fora a final do mundial, pues aún quedaba, pero para un Bueno, partido a ver, amigable- a final porque hai que vela xogue quen xogue, pode ser un partido histórico. Sí, pero claro, ás 4 da madrugada non. Bueno, a final sí. España contra Perú, pois non. Non, España contra Perú, se fora en outra hora, sí, pero ás 4 da sí, madrugada, claro. non. Podía ser ás 4 da tarde. Se eu de feito o digo así baixiño, eu creo que o mundial o gane Portugal. Non, creo que en España, home. Non, é o Portugal. Por que? Pois porque me sinto afín aos lusitanos, Claro, a Cristiano. por exemplo. Madre mía. E a Mourinho. Claro. No, pois eu quero que gane España. No, ti queres que vos queredes que gane o Barça, que non é o mismo. No, España, porque España. claro, porque España. oiches, xa como se nota o rencor porque non levou a ninguén do Madrid. No, non é rencor, Claro, si eu claro, prefiro que por eso- eu por prefiro eso que non vayan os xogadores de Madrid, casi non se lesionan. De feito Pero non que- debería ir nin Mbappé. Pero que xogador do Madrid que sexa nacional destacou este ano? Ningún. Pois claro, pois por eso non os leva. Non é por outra cousa Xa, como, xa, como xa. algunha prensa Xa o sei dixo. eu. Non os leva porque non está o equipo. Pero eu prefiro que non nos leve o gallar ningún xogador do Madrid fora o Mundial. para que non se lesione. Claro. Bueno, xa. Pero Nin bueno. Valverde, nin Mbappé, ni... Pois van porque Non, merecen. O que De feito, merecen. é o terceiro, van máis xogadores ao Mundial, contando todas as seleccións, pero da plantilla do Atlético de Madrid ou do Barcelona que do Real Madrid. Do Real Madrid só van 10 xogadores ao Mundial. Nada máis. Nada máis. Caramba. Nin a mitade da plantilla. Jolín, caramba. O sea, Courtois, Arda Güler, Fede Valverde, Mbappé, Tchouaméni, Vinicius, Brahim, Brahim con Marruecos, pouco máis. Trent non va. Quen? Alexander Arnold. Non, quedou fora, con todas as da lei, evidentemente. É o que hai. Bueno, deixámolo porque a xente dirá, pero aquí só falan de fútbol. A semana que ven máis. E xa Eso. en clave mundial e xa encarando a recta final porque tendes que coller vacacións en suyo, eh? Bueno. Non me esquezo, eh? Bueno, se non... Tenemos un mes como xogadores por AFE. Teredes dous, non vos quixedes que teredes dous. pero non hai pretemporada. No, aquí apelo. Vimos sin coller o ritmo, No, tedes que facer como Jeremai, adestrar na casa. Vale. Adestrar pola vosa conta Falamos con nos mesmos. con adestador persoal, tedes que adestrar. Facemos monólogos diante do espello. No, os facemos entre nós, pero fora de No bar do lado. Fora da efectivamente. antena. E eso sí que o garanto por escrito, se foi falta. O do bar, non? O do bar, o dos Con monólogos B. no bar. O do bar con B. Fernando Blanco, Fernando San Pedro, grazas. Un placer. Unha aperta. Ata a semana que ven.